sobre o primeiro, que é o Consello, resultados deste Consello de Política Fiscal, que se celebrou a semana pasada para o Bloque Nacionalista Galego, é grave desde un punto de vista democrático que nos teñamos de que enterar das modificacións que se realizan nos orzamentos que aproba o Parlamento deste país, o Parlamento de Galiza, e dos novos recortes que se anuncian pois, a través da información que dá o Ministerio, e que a Xunta de Galiza pois, non fora máis transparente á hora de levar adiante este debate. Nos creemos que non se pode modificar unha lei que aproba este Parlamento sen coñecemento desta institución, que ademais isto constitúe negar a posibilidade de que se presenten alternativas a estos recortes, alternativas que ven defendendo o Bloque Nacionalista Galego, e que simplemente mañá nos vayamos a enfrontar a unha política de feitos consumados, unha política que o Bloque Nacionalista Galego non avala, e desde logo que supón pois tamén un deterioro do punto de vista da prestación de servizos no noso país, e un deterioro tamén do punto de vista democrático da institución do Parlamento de Galiza, e do respeto que o propio goberno da Xunta de Galiza debe ter a esta institución. Estamos vendo ademais como o señor Núñez Feijó é un colaborador da política recentralizadora que está levando adiante o goberno central. Nos desde logo parécenos que no ámbito das nosas competencias os axustes e as medidas se deberían de tomar desde Galiza e non nun Consello de Política Fiscal. Ademais, o resultado que coñecemos no que se refire ao impacto destos novos recortes é que en Galiza pois lle van a afectar fundamentalmente de novo a sanidade, a educación e tamén as medidas que tiñan que ir á reactivación e á recuperación económica. Estamos falando de que o grosso dos recortes pois se van a operar, como digo, en sanidade, en educación e tamén en axudas que descoñecemos cal é, digamos, a distribución que se vai a facer dese novo recorte que nos anuncia o señor Núñez Feijó. En todo caso, o feito de que a esta altura, tres anos despois de que chegara a Xunta de Galiza, teñan que aplicarse pois novas medidas de recortes, o que demostra é o fracaso da política económica do presidente da Xunta de Galiza. Fracaso en dous planos. Primeiro, en que o señor Núñez Feijó, digamos, está dilapidando a situación económica que herdou ao frente da Xunta de Galiza, e fracaso tamén porque estamos vendo como non hai ningún tipo de medida para loitar contra a crise económica, e é máis, o resultado da política do Partido Popular é máis paro, é máis recesión, e son máis desigualdades. A nos, parécenos, bueno, pues que hai que poñer e transparentar cal era a situación que tiña a Xunta de Galiza hai tres anos, e evidentemente neste país non é ningunha novidade que se cumpliran os obxectivos de déficit. Máis ben, cando analizamos as cifras da anterior legislatura, o que vemos é como no ano 2008 Galiza cumpriu sobradamente os obxectivos de déficit, había un obxectivo do 0,75 e o déficit galego fora do 0,37. No ano 2007 xa non é só que se cumpriran esos obxectivos, sino que mesmo houve un superávit nas contas públicas de 100 millóns. No ano 2006 tamén se producira un superávit das contas públicas de 75 millóns, e no ano 2005 se producira un cumprimento dos obxectivos que estaban establecidos. Por tanto, non sabemos cal é o logro nesta materia do señor Núñez Feijó, porque non había ninguna situación, digamos que a situación anterior que tiña a Xunta de Galiza era de claramente cumplir con esos obxectivos, e polo tanto el e a Xunta de Galiza tiña unha solvencia. En todo caso, o mérito do señor Núñez Feijó neste terreo é o de ter triplicado a débeda pública do noso país, e falamos de que case se triplica a débeda pública de Galiza, porque na débeda real non só hai que computar a débeda recoñecida, senón tamén o que son aquelas fórmulas de endebedamento público-privado que claramente se incrementaron neste período, e así pasamos dunha débeda que superaba no ano 2009 os 3.000 millóns de euros a unha débeda que ese mesmo está superando os 8.000 millóns de euros. E o máis grave de todo este discurso e de toda esta actuación que está levando o Partido Popular a frente da Xunta de Galiza é que se olvida de cal é a función primordial dos gobernos.
e un goberno é solvente cando ten capacidade para solucionar os problemas dos seus cidadáns. E, sin embargo, a consecuencia das políticas de austeridade e da política económica do señor Núñez Feijóo é que hoxe Galiza ten máis recesión que no conxunto do Estado, que temos un incremento alarmante do desemprego e tamén un incremento moi forte das desigualdades do noso país. Desde logo, un resultado do que ningún gobernante que pense nos problemas dos cidadáns podería estar satisfeito. Acabamos de coñecer uns datos que publica Cáritas que din que no noso país hai 500.000 de persoas que viven por debaixo do limiar da pobreza e é máis, que indican que están medrando de unha forma moito máis grande que no resto do Estado as desigualdades en Galiza. Concretamente falan que desde o inicio da crise as desigualdades entre os que máis teñen e os que menos teñen no noso país se incrementaron nun 24%. Esta é realmente o panorama e o resultado das políticas económicas do señor Núñez Feijóo, unhas políticas que fracasan e que, sobre todo, conducen ao noso país a unha situación grave tanto do punto de vista social como do punto de vista económico como do punto de vista da igualdade. Nos, desde logo, parécenos tamén que nesta situación o señor Núñez Feijóo ten responsabilidades porque é un escándalo o nivel de execución orzamentaria que tivo a Xunta de Galiza no ano 2011. Cos datos maquillados por parte da Xunta de Galiza atopámonos con que hai 1.292 millóns de euros sen executar e que fundamentalmente son as consellerías que teñen que ver coa loita contra o paro e coa reactivación económica as que teñen un nivel de execución orzamentaria máis baixo. Destaca, desde logo, neste ranking a Consellería de Economía e Industria, que non chega ao 40% de execución orzamentaria, que deixou sin executar máis de 167 millóns de euros, 167 millóns de euros que eran necesarios para a reactivación económica e que, sin embargo, este goberno foi incapaz de desenvolver, e do mesmo xeito que destacan cuantías moi importantes na Consellería de Traballo e Benestar ou na Consellería do Medio Rural ou na Consellería do Mar. É dicir, as consellerías que teñan que ter un papel protagonista á hora de loitar contra a crise e o desemprego, o que nos topamos neste momento é que están, parece que cunha folga de brazos caídos para non executar os orzamentos. E, efectivamente, este tipo de políticas teñen como consecuencia que teñamos hoxe un incremento alarmante do paro no noso país, unha tasa histórica de persoas desempregadas e, desde logo, a todos os nosos sectores económicos nunha situación crítica. Por tanto, para nós o que urxe neste momento é que se den conta do seu fracaso e, sobre todo, que exista vontade por rectificar unha política que claramente non funciona e unha política que claramente está facendo que a crise sexa hoxe máis profunda en Galiza que hai 3 anos.